Boas tardes, señorías. Efectivamente, agora vende a aprobarse o proxecto para unha nova regulación de capturas de especies en aguas profundas, presentada polo eurodiputado Arsene Scripton, que contou co apoio non de 9 votos, senón de 19 votos a favor, 4 abstencións e 0 votos en contra na Comisión de Pesca no pasado día 5 de novembro. Por lo tanto, estamos a falar dunha nova proposta que foi debatida e aprobada polas altas instancias de quen hoxe ven aquí cínicamente a cuestionala, e na que case todos estiveron de acordo. Teño que reconocer, señor Balseiro, que usted é un extraordinario mago, capaz de vir aquí efectivamente a lavarse a cara despois de que en Europa se aproben unhas cousas e aquí teña que vir a justificarse de que ustedes apoian justamente a contraria. O BNG quixera puntualizar algunhas consideracións que nos parecen importantes dentro do que se acaba de aprobar. En primeiro lugar, que o obxectivo de fondo é efectivamente erradicar as artes de arrastre en malle de fondo. E como moi ben decía vostede, e creo que xa empeza a funcionar o espírito bolboreta, calquera sabe que as artes non son boas nin malas, depende efectivamente da xestión que se faga para que teñan un ou outro resultado. Nos queremos afirmar que para o tipo de especies principais que pesca a flota galega, que son a pescada, o galle e o rapte, efectivamente, estas son as máis adecuadas. E podemos decir encima que cumprindo como cumpre a frota galega, alcanza o rendemento máximo sostible rapidamente. Non hai máis que ver o aumento da pescada no grausor. En segunda consideración, creemos que esta proposta traslada unha opinión ou recupera unha opinión de depredación da frota e acaba criminalizándoa. Créase a alarma sobre o arrastre de fondo e o malle innecesaria e falta de toda obxectividade. Increméntase a burocracia e os controis. Agora, encima, na solicitude de licencia, terá que ir aparellada a obrigatoriedade de presentar unha relación das capturas e descargas que o buque tivo durante o período 2009-2011, como se isto xa non figurara na folla de desembarco. Aplican un novo criterio restritivo para as capturas accesorias, establecendo estas na mezcla das capturas de fondo en que non pode pasar de máis de 100 kilos, como se os nosos barcos pescasen as especies de unha en unha. E por último, o máis dramático é que no proxecto contémplase financiar con fondos comunitarios o cambio de arte, a modificación do buque e incluso a formación para ir cambiando o arrastre e o malle de fondo por palangre. Isto, sinceramente, é algo surrealista. A ver quen pesca un gallo ou un rape con anzón. Por lo tanto, asistimos unha vez máis a como no seo da Comisión de Pesca da Unión Europea se presenta unha proposta amparada en supostos criterios medioambientalistas que nada teñen que ver coa realidade do sector pesqueiro, que acaba ninguneándonos, criminalizándonos e pondo o arraste e o enmalle de fondo e trasladando moitas dudas e desprestixiándolo. En vez de simplificar as pesquerías, pónselle máis burocracia, máis controis, máis impedimentos, mentre se lle está abrindo a porta dos fondos comunitarios para que renunciemos a esta actividade. Por lo tanto, para o BNG, esta é unha nova mostra de como se desenrola a política na Unión Europea, alonsada da realidade social galega, dun contexto de crise, de disminución da nosa capacidade extractiva, con criterios restrictivos que non poidamos pescar en determinadas aguas e cunha absoluta falta de obxectividade e coñecemento do que se está a falar. Para o BNG, o que debe ter prevalencia é garantir a actividade pesqueira sostible e razonable. Para Galiza é fundamental
ter presenza en Bruselas, non de xeito hipócrita, impedindo este tipo de debates e impoñer o poder de poder manter a actividade económica, os postos de traballo e o tecido produtivo. Non estamos en contra de mellorar o coñecemento científico para saber exactamente de que estamos a falar e que queremos preservar. En función dos novos coñecementos, a flota galega é quen máis preparada está para aplicar novas medidas de xestión para levar a cabo unha pesquería responsable, pero iso sí, mantendo sempre o dereito do sector a poder vivir da nosa pesca. Moitas grazas.